Bo día. Paranqueira, falabas de Iria Flavia. Sí. Como topónimo historicista ou semi-inventado, non sei se querías dicir eso, Sí. está documentado nos autores clásicos tardíos, no Ptolomeo, Claudio Ptolomeo, creo, Sí. e no itinerario antonino. Sí, sí. Polo tanto, non é inventado tampouco, non? É inventado modernamente. É dicir, eso nunca modernamente é inventado. A partir de que supostamente Ptolomeo lle chama a un lugar Iria Flavia. Se ese nome fose patrimonial, nunca sería Iria Flavia, sería Iria Chava. Eso é un invento. Sí. Inventado modernamente está, sí, está claro. Claro, é un invento historicista de alguén que viu ese Iria Flavia o asociou con Iria e a partir de aí ese intento de porlle un apelido brillante e alto ao que xa alto, brillante, maravilloso, que é Iria, non necesitas, bueno, apelidos como Flavio, cosas desas. Entón eu o que defendo é que eso é que é un invento. Ninguén ali, ninguén absolutamente. En tal caso un invento moderno, porque Iria Flavia está documentado. É libresco, non é real. Ninguén lle chama vou a Iria Flavia. Ninguén o di, eu son dali. Non lle oíga ninguén. No, estou de acordo, pero Ptolomeo, creo que é Ptolomeo, basearse en algunha cousa. Algún emperador da dinastía Flavia seguramente que beneficiou a Iria con algunha exención ou algún dereito, había o iurilate, dereito de actividade, os habitantes puderon. Pero iso quedou morto. Probablemente, iso non seguiu. Os autores medievais, hai unha obra fundamental que é Corónica de Santa María de Iria. Dicir, non di Iria Flavia por ningures. Iso é un invento contemporáneo. Un invento a partir do que dis ti. Entendes? É dicir, pensa, ademais, que Iria foi unha capital fundamental de Galicia, da Galicia sueva. E ninguén falaba de Iria Flavia xa no tempo dos suevos. Entendes? Ninguén. E foi unha capital fundamental a partir da cal se contou a historia de Galicia, porque Santiago, Compostela, foi produto de Iria, por así decirlo suavemente, non? A continuación, sí. A continuación, por así decirlo, non? E, polo tanto, moitas das historias de Galicia son historias de Iria. Cando aparece Iria Flavia nesas historias? Pois a partir do século XVIII. Entendes? É dicir, iso é algo libresco, algo que non existe na realidade. É dicir, como dicirche? É que ninguén di, son as festas de Iria Flavia, vou a un café a Iria Flavia. Bueno, hai un marqués que é marqués de Iria Flavia, pero vamos, é un marquesado que me parece a mí que non ten moito territorio libresco, pero non que é de Bradomín, tamén hai outro, tamén inventado. Así que, o que pasa que eu, a mellor son vehemente neste tema, porque considero que a realidade lingüística e toponimia que hai que defender, que compre defender, é a de Iria, non a de Iria. Bueno, sí, eso sí, sí. Claro. Pero bueno, foi unha cidade romana que se pudo chamar Iria Flavia no seu tempo. Claro. Importantísima. Igual que outras, claro. Pero, bueno, xa está. Eu que quería preguntarlle a Antón, bueno, tiña que estar na mesa, pero hai unha mesa moi pequena para tanta xente. Se nos podías explicar un pouco as datas que comprenden eses nomes, é dicir, se eses nomes estiveron de moda nun período concreto, que período, se coincide co período das obras. Algúns, como pode ser Viviana, están documentados desde 1200. Existía o nome masculino Vivianus, Vivian, eso é moi antigo. Pero, efectivamente, sí que
sí que se ve un incremento grande. Tamén é certo que hai máis documentos, pero aparece a partir do século de finais do XIV, hai moitos máis, é dicir, nese período. O que pasa que Viviana ten a particularidade de que continúa moito no 18 e no 19, é dicir, un nome tamén é o que máis documentamos, pero é anterior a aparición ou a difusión dos libros de cabalería, e notase un incremento nos séculos XVI, pero claro, tamén se debe a que son máis documentos. Outros, en cambio, pois Violanxa é que non volve a aparecer, aparece eses 3 ou 4 nestes anos. E pasa igual con Brianda e con moitos máis. Tristán, por exemplo, é outro que desaparece tamén. Eu queria comentar que precisamente eu creo que sobreviven os que non están caracterizados, non sobreviven as interdiccións do Concilio de Trento, os que xa tiñan tradición previa ou non están tan caracterizados como artúricos ou como lexendarios. É dicir, que Viviana sobrevive, creo que dexe algún exemplo de Vivianas a finais do 17 xa, ou 18, porque non se percibía que fose un nome claramente tomado desa tradición artúrica, porque os outros, o Concilio de Trento prohibiu a utilización deses nomes, de maneira que os que sobreviven é porque non se percibían procedentes desa tradición literaria. Nada, eu só quería comentar un detalle por se fose interesante para o investigador, que hai 20 anos eu tiven uns irmáns como alumnos en Mugardos que se apelidaban Heitor. Sí, é apelido frecuente en Galicia, hai polo menos, non recordo agora o número, pero hai bastantes. Heitor hai moitos, sí. Sí, está feito, o apelido está feito xa, e mirei, efectivamente, polo menos debe ser 200 ou 300 Heitor, que conserva o nome, claro. Nos rexestos aparece sempre como Héctor, porque que os que leen, os que fan os arquivos, traducen, había que ir abrindo un a un os documentos, é un labor que xa se fará. Eu quería preguntarle tamén a Chus Nogueira se a ecopoesía, o sea, ese fenómeno de recorrer a microtoponimia na ecopoesía é algo que é especialmente frecuente aquí en Galicia, ou se tamén tedes constancia de que sistemas próximos, sobre todo, non? Tamén estea funcionando esa imaxe nestes tempos. Coa única do que temos constancia a nivel de investigación, porque estou a traballar nun proxecto dirixido pola profesora Manuela Palacios, en sucesivos proxectos que estudan a literatura e a cultura galega en relación coa irlandesa. Nese sentido, si temos constancia de utilizacións de fórmulas toponímicas con valores moi semellantes. E tamén do desenvolvemento da ecopoesía como un xénero emerxente nos últimos anos. Tamén na literatura española, pero non o temos estudado como tal. É máis unha intuición lectora. Se non hai máis preguntas, facemos entón unha pausa que xa estaba programada. Temos aínda un pouco de 10 minutos máis do esperado para tomar un café por aquí cerca.